Saúdos dende a praia de Arealonga en Chapela. Benvidas e benvidos a unha nova entrega de Soltando Estacha, que comezamos repasando o acontecido pasado sábado en augas do concello de Redondela. Por segunda vez esta temporada, as tres categorías da Liga Galega de Traiñeiras Trofeo Xunta de Galicia volvían compartir cartel. Coincidiran na apertura deste curso no Lago das Pontes e desta volta reencontrábanse na Ría de Vigo. A Liga B deu inicio esta tarde de Traiñeiras coa primeira edición da bandeira Chapela Wofco. Tratábase a segunda xornada puntuable desta campaña no calendario da Liga B e na primeira das dúas quendas, Ribeira remou polo carreiro número 2, Salgado Perillo polo 3 e Amegrove polo 4. E eran os do Porto Meloxo os que alcanzaban en primeira posición o Ecuador da regata. Viñan de completar un fantástico primeiro longo, marcando que ia ser o mellor tempo da tarde dentro da Liga B. E no segundo, como podemos ver, avantaxaban a Ribeira, que viraba en segunda posición, e o terceiro posto correspondía a Embarcación Doleiros, a Salgado Perillo. Chegada a liña de meta de Amegrove, clara gañadora desta primeira quenda, metendo presión. As da segunda, remataba Ribeira, unha das novidades desta temporada na Liga B, e terceira finalizaba Salgado Perillo. A continuación, entraba en acción as tres primeiras clasificadas na Seral, con Muros Esteirana polo carreiro número 1, a líder Mugardos a Cabana de Ferrol polo 3 e Chapela Wofco polo 4. Aí viraban prácticamente a par Muros Esteirana e a Cabana de Ferrol, mentres que Chapela Wofco e a terceira loitando por intentar achegarse o tempo marcado por Amegrove. Pues ia decidir nos dos últimos longos, coa chegada a meta e a vitoria a primeira da temporada para Muros Esteirana. Segundo posto para Mugardos a Cabana de Ferrol e Chapela Wofco, que entraría terceira, pero sen lograr mellorar o tempo establecido na primeira quenda por Amegrove. Aí temos os parciais de cada unha das embarcacións nesta xornada da Liga B. E así quedaba a clasificación, coa vitoria de Muros Esteirana, segunda Mugardos a Cabana de Ferrol, terceira Amegrove, cuarta Chapela Wofco, quinta Ribeira e sexta Salgado Perillo. A entrega desa primeira bandeira Chapela Wofco para Muros Esteirana e tamén camisola de líder para o conxunto que naceu da fusión dos dous clubs do mesmo municipio. Muros Esteirana igualada a puntos no máis alto da táboa con Mugardos a Cabana de Ferrol, terceira Amegrove, tamén igualada con Chapela Wofco, Ribeira quinta, Salgado Perillo sexta. Imos xa coa oitava bandeira feminina concello de Redondela, que se ia disputar en formato contrarreloxo. Víamos a saída de Chapela, de Mugardos a Cabana de Ferrol. Aquí temos a Rianxo. A continuación poníase en marcha Cesantes Cefical. A saída de Puebla, completar a nómina de 7 embarcacións, Salgado Perillo, e sairía de última Castropol. Chegaba ao Ecuador da regata Chapela, marcando un tempo de 12:10, claramente o mellor rexistro, o conxunto que levaba a camisola amarela desta Liga Femenina, segunda xornada desta competición. Mugardos a Cabana de Ferrol a 14 segundos, Rianxo xa cedía 40 segundos respecto a Chapela. A Rianxeiras, que o día seguinte ian remar na súa casa. Cuarto posto para Cesantes Cefical, 13:05, xa lonxe das tres primeiras. Chegaba Puebla, que ia marcar a sétima referencia ao peor tempo de todas as embarcacións. Gustaba aí esa virada. Salgado Perillo ocupaba a quinta posición momentánea e Castropol situábase sexta, pero moi pretiño de Salgado Perillo a tan só 3 segundos. A entrada na liña de meta, victoria clara de Chapela, mellor rexistro, 24:36. A 31 segundos dese crono finalizaba Mugardos a Cabana de Ferrol. Rianxo manteríase terceira, cedería un 30 respecto a Chapela Wofco. Tampouco variou a posición de Cesantes Cefical, cuarta. A chegada de Puebla, que
que non puido mellorar ningún posto e acabaría séptima. Salgado Perillo quedaríase a 2.30 de Chapela e cedería unha posición porque acabaría gañando un posto Castropol, que sería quinta a embarcación asturiana. Aí temos os parciais, con Chapela marcando o mellor tempo en todos eles e conseguindo unha vitoria clara a segunda da temporada. Chapela Wolf, aí temos 31 segundos de vantaxe respecto a Mugardos da Cabana e Ferrol, terceira Rianxo e Puebla, que non puido fuxir desa sétima posición. Bandeira femenina Concello de Redondela, oitava edición para Chapela Wolfco e ademais reforzando a súa camisola amarela. Creo que remar en casa sempre ben, non? Nada, o traballo que puidemos facer as chicas neste mes de parón, puidemos xuntarnos e sair moito máis ao mar do que puidemos sair na primeira regata. Tamén en formato contrarreloxo disputouse a 38ª bandeira Concello de Redondela, quinta xornada da Liga A masculina. Cruzábanse as dúas primeiras embarcacións que tomaron a saída, San Bertolomeu Fandi Costa B e Puebla, os da Pobra de Caramiñal, que viraban sendo 11 segundos máis rápidos que o filial de Meira. Chegaba a esa segunda virada cesante Roda Vigo, que melloraba en 2 segundos o rexistro de Puebla, e Mecos establecía o mellor tempo, 10.30, 9 segundos máis rápida que cesante Roda Vigo. Estaban con gañas os de Mecos despois da anterior xornada non estar ao seu nivel na regata na que remaron na casa. Chegaba a liña de meta San Bertolomeu Fandi Costa B, o seu tempo melloraría o Puebla e do mesmo xeito tamén se colocaría primeira provisionalmente cesante Roda Vigo, ata que chegou Mecos e a Mequiña situouse primeira. Tempo de 21-22, un rexistro que tampouco puideron mellorar nin Narón, que fixo 21-30 e acabaría penúltima, nin Rianxo, antepenúltima, con 21-28. Remataba a primeira quenda e comezaba a de honra coa saída da filial de Cabo da Cruz. Aquí estaban as 6 primeiras da clasificación xeral, a quinta Castropol. Poñíase en marcha o conxunto local, o que animaban os seus seareiros dende terra, Chapela Wolfco. Tirán Pereira, que chegou a lucir a camisola de líder no arranque desa temporada, facía en antepenúltima posición. Os penúltimos eran os de Bueu Ximei, que para rematar esta quenda de saídas, Ares, coa camisola amarela de líderes da Liga A. O tempo de referencia era o establecido por Mecos na primeira quenda e melloraba en 4 segundos a filial de Cabo. Aí temos a virada dos boirenses e ese rexistro ia rebaixalo, ademais sustancialmente, por 13 segundos Castropol. E a súa vez chegaba Chapela Wolfco clavando o tempo 10 minutos exactos, un rexistro que ninguén ia mellorar, pero sí que se ian a chegar moitísimo. A virada a Ceaboga de Tirán, que se quedaba a 10 segundos de Chapela Wolfco. Bueu Ximei facía exactamente o mesmo tempo que os locais. Aí se cruzaba con Ares. A Santa Olalla, que se ia quedar a 1 segundo, tanto do tempo de Chapela Wolfco como do de Bueu Ximei. Todo por decir, nos dos últimos longos, a chegar a liña de meta de Cabo B, que se situaba primeira. Rápidamente esa posición pasaría a ser de Castropol. Aí non habería novidades. E Chapela Wolfco con un último longo espectacular. Detía o reloxo en 20.08. Un tempazo que non ia ser capaz de batir ningunha embarcación. Chegaba Tirán Pereira a 18 segundos de Chapela Wolfco. Bueu Ximei acabaría cedendo 8 segundos respecto aos locais. E 1 segundo por riba de Bueu remataba Ares, que finalizaría terceira. Polo tanto, victoria de Chapela Wolfco, como podemos ver, no último longo. Ampliou a súa vantaxe tanto respecto a Bueu Ximei como Ares. Esta é a clasificación da 38ª bandeira Concello Redondela. A victoria dos locais, segunda Bueu, terceira Ares, cuarta Tirán Pereira, quinta Castropol, sexta Cabo da Cruz. Recollía Ares a camisola de líder
que recuperaran a xornada anterior. Vai a facer terceiros en Redondela. Non accedía o conxunto da Santolaya. E a bandeira, Concello de Redondela, que aí a entregaba a alcaldesa desta localidade, Digna Rivas, ao patrón de Chapela Uofco. Primeira victoria da temporada para o conxunto que remou na casa nesta quinta xornada. Bueno, a clave é que levamos un ano traballando ben, que estivemos aí en algunhas regatas pois cerca dos equipos que estamos disputando, e sabíamos que era cuestión de que se facíamos a nosa remada e o noso traballo, pois iba a chegar o día de poder gañar unha bandeira. Dirixímonos cara ao norte pola costa atlántica para chegar a Rianxo, onde o domingo a Liga Galega de Traiñeiras Trofeo Xunta de Galicia celebrou dúas bandeiras. Na vila de Castelao, na comarca do Barbanza, atopamos o río de Araño, o máis longo de Galicia, con 37 metros. A colleita que querían guardar os equipos que ian remar na Ría de Arousa era unha colleita de puntos na sexta xornada da Liga A e na terceira da Liga Feminina. Acompañaba o tempo para disfrutar dos atractivos turísticos rianxeiros e dunha tarde de competición que se poría en marcha con dúas quendas lanzadas na segunda bandeira feminina Concello de Rianxo. Na primeira saían Puebla, Salgado, Perillo e Castropol. Na segunda arrancaban Rianxo, Mugardos a Cabana de Ferrol, Chapela Uofco e Cesantes Cefical. Na primeira das quendas marcou a pauta en todo momento Salgado Perillo, facendo unha gran regata a embarcación da Brava. En segunda posición marchaba no Ecuador da regata Puebla e terceira ía Castropol, que viña de facer sexta o día anterior en Chapela. E precisamente foi Chapela Uofco a que dominou sen ningún tipo de problema e adxudicouse a vitoria, incluso chegando por diante das traiñeiras da primeira serie. A ledicia tamén para Salgado Perillo, que conseguía a cuarta posición na vitoria de Chapela por diante de Mugardos a Cabana de Ferrol e de Rianxo. Aí está a patroa coa camisola amarela de Chapela celebrando triunfo, e como vemos nos tempos, Salgado Perillo marcou a pauta na primeira quenda, na segunda Chapela Uofco. Vimos coa clasificación desta segunda bandeira femenina Concello de Rianxo: primeira Chapela, segunda Mugardos a Cabana de Ferrol, terceira Rianxo, cuarta Salgado Perillo, quinta Cesantes Cefical, sexta Puebla e séptima Castropol. Na xeral, Chapela Uofco pleno de puntos, 21, 3 de vantaxe. Respecto a Mugardos a Cabana de Ferrol, por abaixo rachouse o triplo empate. Agora é Salgado Perillo a quinta. E xa comezamos co acontecido na 20ª bandeira Concello de Rianxo, sexta xornada da Liga A, da Liga Masculina. As dúas primeiras quendas saían lanzada. Na primeira, San Bertolomeu Fandicosta B, Narón Puebla Rianxo. Na segunda, Castropol, Cabo B, Mecos e Cesantes Rodavigo. Aí temos a virada de Narón, que ia na primeira quenda por detrás de Rianxo a esta altura de regata, mentres que na segunda aí se cruzaban as 8 embarcacións en liza, e a que viña marcando os mellores rexistros era Castropol, xusto por diante de Cabo da Cruz B. Terceira marchaba Mecos e cuarta Cesantes Rodavigo. Mecos que estaba competindo co tempo de Rianxo e tamén de Narón. Precisamente Rianxo, aí temos o conxunto local dando todo na aproximación á chegada, onde Castropol certificou a súa primeira posición, aínda que primeiro entraba Narón como gañadora da primeira serie por diante de Rianxo. Recuperábanse de esforzos naroneses coa satisfacción de terse apuntado a súa quenda, e na segunda entraba encabezando Castropol por diante de Cabo da Cruz, mentres que Mecos non superou os locais por escasas centésimas, rematando finalmente no global da regata en 9ª posición. Arrancaban as 4 primeiras clasificadas na xeral da Liga Galega de Traiñeiras A, e tamén as 4 primeiras na xornada previa, na celebrada en Chapela. Aí está precisamente a gañadora desa contrarreloxo en augas de Redondela, Chapela Uofco, que se medía con Bueu Simei, con Ares e con Tirán Pereira. Era Ares a líder, a que chegaba ao Ecuador da regata en primeira posición por diante de Bueu Simei, terceira
Tirán Pereira e cuarta Chapela, que estaba pugnando para mellorar o tempo de Castropol. A máis rápida na primeira serie na que saíran dúas quendas lanzadas. O terceiro longo foi de consolidar as posicións e as diferenzas, e a regata, esta 20ª bandeira Concello de Rianxo, que acabaría rachándose por completo, decantándose no último longo, con estas fermosas tomas aéreas. Aí temos a chegada de Ares como gañadora, terceiro triunfo da temporada, segundo posto para Bueusimei, terceira entraba Tirán Pereira, e cuarta ia rematar Chapela, que finalmente acabou levándose ese pulso con Castropol pola cuarta praza. Aí está o esforzo final da área longa, que na xornada anterior vencera, en esta vez que iba a conformarse coa cuarta posición. Aí temos os tempos por quendas, a primeira dominada por Narón, a segunda por Castropol e a de honra coa victoria de Ares, da Santa Olalla. Ares que venceu con 5 segundos de marxe respecto a Bueusimei, terceira Tirán Pereira, cuarta Chapela Uofco, quinta Castropol, por abaixo décima Puebla, undécima de Santerroda Vigo, duodécima San Bertolomeu Fandi Costa B. Recibía o patrón de Ares a camisola amarela como líder da Liga A, e esa bandeira, 20ª edición da bandeira Concello de Rianxo, que se marchaba para Ares, e aí o festexaban os líderes desta Liga A. 66 puntos para Ares, 3 máis que Bueusimei, a 5 está Chapela Uofco e Tirán Pereira, que queda a 7 do liderado. Por abaixo, Cesante Roda Vigo con 21, Puebla con 15 e pecha San Bertolomeu Fandi Costa B con 7. Isto foi todo nesta edición de Soltando Estacha. Moitas grazas pola súa atención e ata a vindeira semana. Hey,